Que tal? Son Pablo Meixe, son de Ordes, ainda que vivo en Madrid, e veño a falar do que é o galego para min. A ver como digo isto sin que quede cursi, porque para min o galego é un fogar. Xa sei, vale, morriña, bolboreta, fogar, xa sei. É un pouco cursi, pero creo que entendes onde quero chegar. É unha clínica, é onde volvo cando estou falto de forzas, cando necesito un cariño, un agarimo. E ao fin e ao cabo aprendín a falar en galego como primeira lingua. Na miña casa falas de galego, cos meus amigos de toda a vida falo en galego, de Ordes. Na escola, a comedia, incluso aprendín a contar chistes en galego. E na que despois desenvolvín a miña carreira en comedia en castelán, porque foi onde atopei éxito a nivel de redes sociais, sempre creo que volvín ao galego. E creo que bebo moito do galego e da nosa forma de comunicarnos, das nosas expresións, do noso xeito de falar, para traducilo un pouco ao castelán, e creo que ese é o que resulta gracioso a quenes lle poidan parecer gracioso o meu contido. Vou despedir rapidamente con unha expresión que a mí me gusta moito, que temos en Galicia, que é cando hai moito de algo, cando temos moita cantidade de X cousa, eu que sei, mazás nun prao. Ostra, hai ben delas. Hai ben delas. Ben, que sería un adxetivo para dicir a calidade de algo, para dicir cantidade, non? Que ao mesmo tempo é moi descriptivo, porque cando hai abundancia é que algo vai ben, non? Hai moitas mazás, pois moita comida. Hai ben delas. Vai nos ir ben. Espero que vos vai igual de ben a vos, falando galego sempre. Apertiña.